Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfil Chrome dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfil Chrome, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. ...67 anos seguidos lévase celebrando a Festa do Albariño, unha das festas máis coñecidas en toda Galicia de viño e tamén, eu creo que poderíamos decir, unha das festas máis importantes de viño en toda España. O Paseo da Calzada xa está atigado de xente con estas 42 casetas. Xa saben en que programa estamos, de festa en festa, na Festa do Albariño de Cambados. Festa máis bonita en toda a Galicia, carai. Xa levamos 11, 12 anos por aquí. É as que nos quedan. O viño vai espectacular, como sempre, We will make Cambados great again. Xa tedes lema. Cambados is already great. É o que din aí outros, non? Pero bueno, dende logo que Cambados é unha maravilla sempre, vir a visitar. Aquí vimos con xente de outros países que lles está a encantar a oportunidade que temos, non, de poder disfrutar aquí de toda a festa, non? E isto é unha maravilla. E temos que seguir coidando desta festa, coidando deste viño e coidando desta xente para que podamos vir moitos anos máis. Ante todo, hai que sempre defender o que é noso, non? Entón, bueno, eu vivo en Washington, non? E teño a ese personaxe de veciño alá e el sempre di America First, non? E ante todo nós o que temos que decir é sempre Albariño First. Tiñamos un profesor na escola que decía a auga estropea os camiños. Eu nunca vi un albariño que joder un camiño. Ti bebe albariño que vai che ben. Viva Albariño! ¿Por qué desde Granada aquí? Porque esta criatura mía se casa y entonces, bueno, pues necesitamos enterrarlo en algún sitio y Galicia era un buen sitio. Hay buenas vistas, buenos vinos, buenas cosas, buena gente. Buen vino me dices. ¿Qué tal está el vino en la Festa del Albariño? De miedo, ya hemos 3 o 4 casetillas y bastante a gusto, Yo es la primera vez que vengo y muy bien. Que tal é aquí a Festa do Albariño? Bueno, pois para nós é unha oportunidade de poder amosarlle a xente de Cambados, da Vila do Albariño, todo o que levamos facendo durante o ano, o noso viño, e que probe un pouco as diferentes elaboracións que fan todas as adegas. Que aceptación ten? Ti como ves a xente? Quero dicir, ven bastante por aquí, por vos stand? Sí, a ver, nos temos un pouco, bueno,
pola mañá me máis xente que prefire catar o viño, ora pola tarde a xente colle a boteña e vai un pouco a facer grupo, pero bueno, sí que imos tendo bastante xente. É unha oportunidade tamén para darnos a coñecer, xa hai moita xente que nos coñece, pero bueno, sempre axuda un pouco e bueno, que coñezan os teus produtos e dar visibilidade ao produto. Esta é unha festa bonita para todo o mundo, que eu recomendo yo a todo o mundo, que veña aquí porque isto é impresionante. Que tal o viño? Moi ben, este é o terceiro ano que veño. Terceiro ano que ves, levas vindo estes 3 anos, o sea que contenta estarás. Moi contenta, pero si Albariño sempre, denominación de orixe. Que tal a festa do Albariño? La mejor que hay, nos encanta. Ya es la segunda vez que venimos, llevamos 2 años aquí nada más. 2 anos e disme rotundamente, nos encanta. Sí, nosotros nos encanta, nos gusta mucho. Que tal o viño, como está? Este está buenísimo, los demás no sé, iremos catando poco a poco, pero este está... Lo recomiendo a todo el mundo. Porque cantas catas vamos a facer hoxe? Hombre, hoy vamos a hacer por lo menos unas cuantas, hasta que el cuerpo diga basta y para casa, que mañana hay que trabajar, así que... Mañana tocamos traballar. Sí, claro, trabajo en un hotel, así que hay que trabajar. E aquí pero bueno, pero hasta que aguantemos, un día es un día. E despois pola noite, tamén aguantar uno. Hombre, vamos a ver a Luz Casal. Sí, eu é a primeira vez que veño, pero hei de volver máis veces. A primeira impresión é moi positiva, hai un ambiente excepcional e sobre todo a estas horas da tarde que xa hai un pouco máis de ambiente, ademais un ambiente moi sano, é unha maravilla. Estou tomando un Bouza do Rei que está espectacular, está maravilloso. Poderíame describir vostede un pouco o viño? A ver, afrutado, fresco, con moi bon aroma, con algúns tos de fruta do bosque, espectacular. Podemos facer un brindis para a cámara. Por que vir hoxe? A probar o Albariño, que está fresquísimo, está buísimo. Como o sábado é un día moi masificado, entonces vimos xa en venres, buscamos un sitio e, bueno, a disfrutar aquí da festa. Porque o sábado entón non tedes pensado vir? Sí, pero claro, como o sábado casi é imposible, xa nos anticipamos ao viernes porque senón é imposible. O sábado ambiente moi cargado e hoxe que tal? É que o sábado é demasiado. Hoxe é mellor, podese falar e andar... Bueno, estáse bastante ben. E despois, pola noite que? A orquesta, un baile... Somos moito de bailar. Sí. E o corpo que aguanta ou non? A ver. Sí. E con gasolina desta. Por de festa en festa! Como hai tanta xente, para diferenciarnos un pouquiño do resto, como a miña mellor amiga Irene se casa, pois así estamos de despedida soltera. O viño hoxe o bebemos en coco. O primeiro non soupo moi ben porque é plástico, pero xa cando leva 7 non se nota. Aí xa non se nota, nin plástico, nin vidro, nin nada. Nin plástico, nin viño, nin nada. Vásteme casar. Sí. E ves aquí a festa en Cambados, festa do Albariño, probar o viño, levarás deste viño para a boda ou non? Home, por suposto, estou catar a ver que me queda ben para o banquete. Entón, cantas catas levas? Cantas? Ai, unhas poucas. Ollarse unha cara. Levamos unha libreta para anotar a que máis nos gusta e esas cosas. Mira, todas levamos esto no pé. Martín Codax o mellor por ahora. Martín Codax vai gañar. A ver, isto non é publicidade, que non nos pagan, pero Martín Codax. Vimos con moita forza, moitas ganas de pasalo ben. Cambados é un sitio moi bonito. O ambiente, a temperatura é ideal, así que hai que refrescarse porque fai moita calor. Se invita a beber e, bueno, a gastar na vila, que tamén vai moi ben.
A ver, dende onde vides? De Benidorm, vivimos en Benidorm. E facía moitos anos que non nos cuadraba coller a festa tan grande de nosa terra. E con todo isto, a palabra máis grande é viva o Albariño de Cambados. Viva o Albariño de Cambados, porque dicíame vostede, vimos dende Benidorm, pero como fala vostede o galego? Porque eu son gallegiña. Vale. Pero vivo alá hai moitos anos. Que tal está o viño? Probouno xa hoxe? Probín casi o de todas casetas, entre onte e hoxe. Mire que son 42, Bueno, pois... bueno, quedaron probadas. A un chupito cada un son 42 copas. Todos están vos. Y que el ambiente, ¿cómo lo veis aquí en la fiesta del Albariño? Vamos, para repetir y para recomendar. ¿Verdad, Inara? Vino por primera vez el año pasado y dijo, este año vuelvo al Albariño. ¿Y tú vienes por primera vez? No, yo también, yo soy de aquí, Vale. Aquí, Pero te han traído para aquí. Y es más, que vamos a recomendar la fiesta de Albariño en Benidorm, que es yo creo que lo único que falta allí en Benidorm. Hay muchas fiestas, pero esta hay que recomendar que vengan o que se haga. A celebrar a pedida de matrimonio, que si Dios quiere, po ano cásanse e non Rosita. Decíasme antes, o Albariño para que senón para facer despedidas. É que non entendo, para facer despedidas. Hai que vir beber Albariño, que é o bo que ten esta terra. Como está o viño? O viño está cojonudo. O viño está cojonudo, pero a mí parece aí hai viño. No, este bajo. É auga. A ver, aí o cámara, se pode gravarnos aquí. Auga. Di que é auga. É auga porque mañá casome é auga. Mañán cásase. Sí. A que hora casas? 12:30, estáis todos invitados. 12:30 estamos todos invitados. Xa a segunda boda que nos invitan hoxe. 12:30 estamos todos invitados. Ti crees que vai aguantar o corpo para estar ali na boda? Non sei se chegarei a tempo. Ese é o problema. E o compañeiro que pensa, aguantar o corpo? Estou testigos, que... Non creo, O testigo non vai aparecer, eso fijo. O testigo xa non aparece. Entón, vamos ver que... Pero a noiva aparecerá. A noiva... Ou tamén anda de re... No, a noiva está na playa. Na playa. Era que deu na playa. E vos a probar o Albariño. Hombre, pero Albariño hai que combinar un pouco, porque senón... Iso é verdad. Miércoles, jueves, viernes, sábado, sempre Albariño. Na boda verá... Combinar un pouco. Na boda verá Albariño. Albariño, Godeño e Ribeiro. Bien, Vigor, fiesta para el Albariño. Vengo de Madrid, llevo viniendo desde que soy pequeño porque mi familia es de aquí y vengo todos los años a colaborar con el refugio de animales de Cambados. El refugio, pues digamos, como nadie cobra, no hay sueldos, no hay prácticamente fondos, entonces pues digamos todo el trabajo que hay detrás, que mantener desde la protectora hasta recaudar fondos para operaciones, comida, mantenimiento de las instalaciones, pues lo realizan voluntarios y lo realizamos con recogidas de dinero masivas como es esto, que son pues como veis productos donados. Incluso también pues vendemos comida, empanadas, tal, que son los fondos que nos ayudan a subsistir durante todo el resto del año. Tomando un Don Ricardo que está macerado en barrica y me parece excelente. ¿Y de los años anteriores? Bueno, he intentado llegar al final de la calle, pero no he podido. Realizar todas las catas. Sí. Rosalía de Castro, recuerdo, es que ya es muy vaga la memoria y yo ya me hago mayor. ¿Qué tal el ambiente aquí en la Festa de Albariño? ¿Probando Albariño, bebiendo vino? Bueno, la gente es encantadora y de hecho yo creo que vuelves por el Albariño porque te gusta el vino blanco, pero sobre todo vuelves por la gente, ¿sabes? Muy bien, muy bien. Na Festa do Albariño tamén vai haber varias actuacións e unha delas é a de Cora Velasco. Que tal, Cora? Moi boas. Hola, boas tardes. Antes decíasme, Cora Sayers xa queda atrás, agora é Cora Velasco, como é un pouco iso? Bueno, pois o Cora Sayers
quedou atrás porque comecei a compoñer sobre todo en castelán, atopeime cun apelido inglés, eu son de Pontevedra, entón non me tiña moito sentido. Penso que o Salles quedou nunha etapa máis pueril, máis adolescente, e o Velasco é como un comezo dende a etapa máis madura para min. Dices tamén nalgúna entrevista que non queres nin oír falar de Salles, nin sequera escoitar as cancións que facías. Non podo. De feito, ás veces me saen en Spotify en algunhas listas que teño e como paso, non as quero escoitar. A verdade é que de momento non estou preparada para facelo. En 2018 sacaches novo disco, Sortilegios. Sí. Que ten o nome de... porque provén de Harry Potter, pode ser algo así. A ver, eu son super fan de Harry Potter, e o ano pasado, cando viaxei a California, o voo era moi longo, así que me puxen todos os libros de Harry Potter para estar tranquila durante o voo, e cheguei a un punto no que falaban da tenda que abren os irmás Weasley, que se chama Sortilegios Weasley. E pensei, que palabra tan bonita, Sortilegios, e que pouco se emprega, porque en realidade a maxia non está presente a cotía, non? Así que decidí, se saco un disco ano que ven, en 2018, vai se chamar Sortilegios. Tivemos un verán maravilloso, porque estivemos en Porto América, no Ribeira Sacra, Náutico de San Vicente, agora aquí, en el Festival de la Luz estaremos próximamente, pero apeteceme rodar máis. Ao final o músico que quere é tocar. Xa deixamos os stands con todo o viño e toda a troula que tiña xente en riba e agora estamos na Praza de Fefiñáns, que está completamente baleira, pero que cando voltemos de publicidade vai estar ateigada, porque aquí vai dar concerto Luz Casal e tamén Cora Velasco. Colaboran Restaurante Salazón, especialistas en pratos de bacallau e carnes á brasa. Menudo día durante toda a semana e unha completa carta onde atoparás outros suculentos pratos. Salnes Vin, asesoramento integral, dende análisis de solo ata a venda de maquinaria e produtos para o perfecto funcionamento de calquera adega. Orza Náutica, boutique especializada en moda náutica, alta calidade, durabilidade, elegancia e deseño, en Cambados e Vilagarcía. Tecmalim, ampla gama de maquinaria para a limpeza e electroportátil, servizo técnico para a provincia das marcas Karcher e Kruger. Coelsa en Cambados e Expertarosa en Vilagarcía, as túas tendas especializadas en tecnoloxía, todo en electrodomésticos e servizo técnico propio. Restaurante Pizzería Italia, ampla carta con deliciosas especialidades italianas, pizzas artesás, pastas frescas e deliciosos postres caseiros. Calzados Frojan, dispoñible a nova maleta American Tourister, merca xa para as túas vindeiras vacacións. Cenor Electrosalnés, a túa tenda especializada en electrodomésticos en Cambados. Consulta as nosas ofertas e promocións e desfruta do verán. Viaxes Baluma Travel, en Cambados. Viaxes de noivos, de negocios, organización de grupos, venda de billetes de avión, especialistas en turismo vacacional. Masternet Montblanc en Cambados, tenda de electrodomésticos. Os prezos máis baixos que nunca coa garantía de sempre. Coñeza a nosa tenda con compra virtual. Manuel Mosteiro e Hijos, servizo oficial Renault en Cambados, con máis de 50 anos no sector. Reparación e mantemento ao mellor prezo. Visita a nosa exposición. Trafos electrodomésticos, venda, mantemento e reparación de todo tipo de electrodomésticos, informática, PAE, imaxe e son. Tamén variedade de produtos de ferretería e bazar. Voltamos de publicidade e, como vos dixemos antes, a Praza de Fefiñáns agora sí ateigada cos concertos da Festa do Albariño. Continuamos no de Festa en Festa. Shake things up a little bit. Maybe I'll stay a while if you pull me closer, baby. De Festa en Festa.
Que te está parecendo o concerto de Cora? Pois moi ben, a verdade é a miña prima, sempre a sigo a donde vai e a verdade hoxe está moi ben, moita xente, boa acollida en Cambados, o sea que contentísimos todos. Contentos de que viñera a Cambados a facer este concerto? Home, por suposto, porque ela é onde teñe que ser recoñecida aquí en Galicia, onde está xirando, e a verdade por ahora moi ben, a xente sempre responde ben e encantados. Onde vai ser a próxima vez que sigades a Cora? Pois penso que a próxima data que ten é un festival que hai en Boimorto, organizado por Luz Casal, se non me equivoco, que eso será a seguinte data esa, sí. Quero decir, ide a seguir onde faga falta. Home, sempre, nos, a familia, amigos, e logo os fans que cada vez son máis, aí estamos sempre fiéis. O baixista deste grupo é daqui de Cambados, é amigo noso. Estamos apostando pola música en galego e por Cora, que é un artista que ten que ter o valor que ten que ter. Hai que mira a plaza como está chea, mira a plaza. Tens que girar, ver como está a plaza chea, abarrotada. E desde Cambados apoiamos a música que fai Rubén, Cora e o resto dos integrantes do grupo. Son fantásticos, querémolos moito. Iso é verdade, a praza que está teigada, pero a ver, contame ti, o colega, como fixo? Como está facendo? Está facendo impresionantemente ben. Incluso está sonrindo, que eso ya é bastante difícil. É bastante complicado facelo rir, está aí dándolo todo. 1, 2, 3, a tope! Pues yo vengo de Francia, pero yo soy de aquí de Dorrón, aquí en San Xenxo. Desde Francia aquí a Cambados, aquí a Festa do Albariño. La Festa del Albariño, que es una fiesta fantástica, ¿no? No hay cosa mejor que la fiesta del Albariño. E agora pola noite no concerto, que a tal? Ver, que el concierto de Luz Casal a mí me encanta, es una cantante divina. E aí en Francia que teñen bo viño tamén. ¿Quién? ¿Cómo? Buen vino. Claro, nosotros vivimos en una región de vino fantástico que se dice el Jurançon. Y el Bordeaux. Cali mellor, o Albariño. El Albariño, claro, anda, no hay que pensarlo. Sobre todo en Cambados. Albariño es bueno, los pueblos, es todo bueno. Alá en Portugal hai bo viño tamén. Buen vino, sí, aquí es diferente, es muy bueno. Pero hay Albariño en Portugal. Cali mellor. Bueno, España, claro. Muy bonito, maravilloso, espectacular. Ella siempre lo hace todo muy bien. O Albariño nunca defrauda. O que pasa é que ademais este ano estreamos que é interés turístico internacional. Pero é que eu aquí Albariño moito non miro, Ah, no. se están a tope. Nunca había estado, son maravillosas las fiestas de Cambados. Él es de Alicante, De Alicante, pero vivimos en Madrid. Despois toca seguir festexando a festa, estar nos stands, beber albariño, o que pasa é que hai que ir rebaixando un pouco. Hai que ir mezclando. Claro. Pero moi ben todo, perfecto. Veño aquí en Cambados, son da Illa de Arousa e vivimos aquí en Cambados, ademais da festa do Carmen, que é a máis bonita na Isla de Arousa, é aquí o Albariño. A xente é moi agradable, toda a xente do mar, e a xente do mar, pois comprendemos todos, somos xente moi ben. Festa do Albariño, ahora concerto de Luz Casal, que tal está indo o concerto? O concerto moi ben, a verdade apetecíanos moito ver a Luz Casal, que xa había tempo que non habíamos, e o concerto moi ben ademais. Que tal o ambiente ali na festa, nos stands?
O ambiente estupendo, o viño bo, e como todos os anos o Albariño pois suele traer xente boa, agradable, e suele haber bo viño. Hai que dosificando un pouco, porque o corpo ata cando vai aguantar. Bueno, a ver, hasta cando poida, xa vai entrando nunha edad, parece que non teño 20 anos, xa teño 40, e hasta que se poida. Xa sabemos o que din, o corpo as fai, e o corpo as paga. De aquí de Cambados, concerto de Luz Casal, que tal? Perfecto. Perfecto. Organización, aquí, Festa do Albariño, como vai? Hombre, eu solamente salín hoxe, pero de momento levámoslo genial. E o corpo está para salir máis días ou que? Hombre, faltaría máis. Hombre, así sí. Ata cando vai durar hoxe a noite? Pois hasta que o corpo aguante. O corpo aguante. Hasta que o corpo aguante. E vai aguantar ata... A ver se hasta as 8, a ver se chegamos aos churros, a ver se chegamos. Bueno, non está mal, non? As amigas escaparon porque non viñeche sola. No. Están aí sacando unha foto para sair. Somos compañeras de traballo. Compañeras de traballo, pero elas marchan e ti aquí saíndo a cartel. A pie de cartel. cañón, son a veterana, eu son a veterana. Que lle decimos a xente, ti que es de Cambados, que lle decimos a xente que quera vir a Festa do Albariño que nunca viu? Que lle decimos a xente? Pois que veñan a probar, que seguro que repiten. Tú juegas a olvidarme. No me importa nada, querrías o que sueñe, que vengas o que vaya. En Alemania, e viñeron aquí a Festa do Albariño de Cambados. Exacto, porque é unha festa moi conocida tamén fora de España, é de Galicia. Fora de España, en Alemania coñécena. Tamén conocen porque dicen que a cepa do Albariño os truxeron os monxes alemáns. Bueno, que tal está sendo o concerto aquí con Luz Casal? Pues moi bien, estamos, además era unha ilusión mía ver a Luz Casal en directo. Festa do Albariño, que tal? A ver, contame un poquinho. Moi ben. O Albariño está moi bon. Acabei, non? Acabouse. Para que se acabara, entón que baixou unha botella, dúas, tres? Tres botellas, 3 ou 4, non sei, 3 ou 4. Pero eu vexote aquí, vexote enteiro como un león. Porque son un león. Son da Coruña, son turco. Eso é verdade. Os turcos somos leóns. Sí. Que lle decimos a xente que nunca viu aquí a Festa do Albariño? Que veño ao Albariño. Pois veño desde Vigo, pero son nacida en Boiro, Nacida en Boiro, dende Vigo, que fas aquí en Cambados? A ver. Pois a esta festa non se pode faltar. Non se pode faltar, iso que xa viñeches anos anteriores. Sí, claro, sí. Que tal o ambiente este ano? Que tal o ambiente os anos anteriores? Pois este ano, para ser un viernes, a verdade é que hai moito ambiente. Acabo de chegar, pero a isto podesme contestar. Ata cando vai durar a noite? Acabas de chegar, así que... Pois mira, voume recoller pronto xa que mañán traballo. Porque antes tamén me dixo, o Albariño non probaches porque que pasou? Ai, porque é malo. Non é porque sexa malo, é porque ten que conducir. Vénteme para aquí, por favor. É porque tens que conducir. Hombre, claro. Bueno, así como é, se hai que conducir... Non se pode beber. E non se colle o coche, se bebes non conduce. Exactamente. Pois eu vou beber unha agüiña, un Red Bull. É perfecto. Que tan tiempo para intentarlo, para cambiar destino. Xa teño vido varios anos. Gústame mellor vir o viernes que o sábado. O sábado é un poquinho máis de desfase, máis de... Estase mellor o viernes. E agora co concerto de Luz Casal, que tal estamos aquí? Estupendo. Seguidor de Luz Casal? Sí. Sí? Sí. Encántame porque, home, non son da época de Luz Casal, pero eses anos de música que tiña ela é unha música moi agradable. Pois mira, os viñedos plantados entre o monte e o mar, cautamos o viño, podes enamorar. Cambados ten arte de viño, pero eu quero darlle un homenaje a Luz Casal, que é poeta cantada, o sea, podeste perder de nube en nube e verte o mar en su llena, o sea, Luz Casal é ideal, para min é un concerto moi bo. Cambados é arte, estamos abertos a todo o mundo, isto de verdad que veñan aquí, que os queremos a todos, eso é así.
estades empezando. Onte cerraron pronto, moi pronto. Cónteme unha cousiña, que tal o Albariño? O Albariño? Estou bebendo cerveza. Claro, que se te vai dicir eu. Mira, aquí xa escapan, pero festa do Albariño e aquí Albariño pouco. Que? É verdad. Sabes por qué? Por qué? Porque está o viño que antes se sube moito á cabeza. De maravilla. Que tal que as orquestas? Ah, fantásticas, dan un espectáculo maravilloso, está todo perfecto, perfecto. Que tal o ambiente na festa? Estivechedes por aí? Genial, genial, hai mogollón de xente, todos con ganas de moita festa, genial. E que hacen aquí dos madrileños en A ver si follamos un poco, disfrutar la vida, tío? Claro. Nos hemos puesto de acuerdo sin elecciones ni nada. Pero tivechedes que pedir vacacións no chollo o algo? Vacaciones. Las gorilas. Los gorilas siempre triunfa, tío. No hay chollo, vacaciones. Melody. ¿Qué tal aquí las orquestas? Muy bien, muy bien. La verdad es que no tenemos queja ninguna, muy bien. ¿Te gusta el y hasta lo que dure la noche. Esta feria es lo mejor. Yo vengo desde Madrid, de hecho soy de Barcelona, vivo en Madrid y he venido de Galicia con este pedazo de tiempazo y a vivir esta feria que es lo mejor que he visto en muchísimo tiempo. Lo mejor que has visto en muchísimo tiempo. En muchísimo tiempo. ¿Qué te ha parecido el ambiente, todo por ahí? La verdad es que me parece una iniciativa buenísima para incentivar el consumo del vino, que yo creo que es una cosa súper española. Y la verdad es que el albariño está riquísimo. Y es que cuando empiezas ya no puedes. ¡Todo el mundo! ¡Brinca, brinca, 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 brinca! ¡Campaos! Un que lo ve corazón que lo siente, que fuiste dejando la marca evidente, mujer con la tula chula. Pues este es mi 10º año. 10º ano. Pero ti xa eres unha veterana, ou que? Bueno, no, tanto no, pero bueno, es que nos encanta. Que tal estás pasando aquí cas orquestas? Muy bien, increíble. Nunca defrauda. Ahora sí que estamos, vamos para la playa. Cierra la pantalla, abre la medalla, todo el mar Caribe, viendo tu cine. Benito está dura y me gusta como Cada ano mellor o ano que vimos. Cada ano mellor, dende cando vides? Vai 3 anos. Vai 3 anos. Este ano mellor ou que? Cada ano mellor. Ata cando vai durar a noite? Hasta mañá. Hasta que o corpo aguante. Ata que o corpo aguante, ata mañán. Ven sendo mismo, ven sendo mismo. Sube la mano, y nos vamos hermano. Sube la mano, sube la mano, sube la mano, y nos vamos hermano. Y con la mano izquierda y con la mano, y con la mano izquierda y con la mano, y con la mano izquierda y con la mano. De aquí, de Cambados. Nacemos de aquí. Cantos anos ten? 94. 94 anos. Aquí, casi as 2 da mañá. Aquí, Cambados, aquí. Que tal na festa? Moi bien, maravilla. Sí. A noite ata cando vai durar? Porque miro que vostede aguanta aquí o corpo. É que teño que aguantar hasta la final, joder. Yo tengo que estar aquí hasta la final. El último. Vamos para México para hacer el cante. Ahora, dale para barrer los comienzos para matar el tango. Mira aquella cata que no está mirando. Vamos a tirarle para ver si ganamos. Ahora, ¿cómo que te llamas? A festa do Albariño leva 67 edicións colleitadas e a min dame a sensación de que non se vai xubilar. E por último, recordarlle eso de sempre. Se queren que vayamos gravar algunha das súas festas, non teñen máis que chamar o 986-710-741 ou mandar un correo ao de festaenfesta@canariasbaixas.com. Vémonos na próxima festa. Chao. Programa ofrecido por... Hombre, no era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillaste de sorpresa facendo un selfies para os meus folloguers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor.
E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.